As representantes dos usuarios afectados polos problemas de transporte como un bus que promoveron unha campaña de recollida de sinaturas saíron con boas impresións da xuntanza celebrada esta mañá, con responsables da empresa e da Consellería de Mobilidade, así como o alcalde de Ribeira. Durante preto de hora e media, tiveron ocasión de trasladarlle as súas inquedanzas que a firma concesionaria comprometeuse a resolver. A principal, o incremento das frecuencias a primeiras horas da mañá. E que van a intentar solucionar o horario de mañá, sobre todo, porque vas á clínica análisis, tens que ir para traballar, a ese horario non hai. Están intentando facer un horario máis acorde coas entradas de hospitales, ambulatorios e tal. O de mediodía dixéronnos que estábamos mal informadas, parece ser que hai máis frecuencia da que nos pensábamos, pero nos pensamos que estamos mal informadas porque a información non é correcta. Parece ser que no buscador sí aparece, pero nos horarios que estaban nas marquesinas non aparecía e nos que descargas da páxina tampouco aparecía. A empresa comprometeuse tamén a solventar este problema de falla de información coa colaboración do Concello, que procederá a instalar dispositivos para colocar os horarios en papel e mediante código QR. Pola súa banda, o Concello propón a Monbus que habilite unha liña directa ao Hospital do Barbanza cada hora e ofreceuse a financiar os transbordos para que os usuarios que veñan das parroquias só teñan que pagar unha viaxe. Pola súa parte, o Concello comprometeuse a poñer do seu bolsillo, digamos, do noso bolsillo, o que é o transbordo, para que unha persona que ven pois, de Castiñeiras ou de Carreira a Ribeira e ten que coller outro bus de Ribeira ao hospital, teña que pagar solo unha viaxe. Outra das demandas refírese á falla de autocares adaptados para que a empresa ponga a disposición dos usuarios con mobilidade reducida un teléfono para solicitar este servizo. Queda pendente de mellorar a limpeza e mantemento dos coches, posto que na actualidade non dispoñen dunha nave na que proceder ao acondicionamento dos vehículos. Para notificar calquera incidencia, os usuarios poden facelo a través do correo info@monbus.es.